O BNG reclamará ao Ministerio de Transición rexeitar o megaproxecto eólico de Xubrintas e Alamoceiros. E insisto no de megaproxecto eólico. Trasladaremoslle ao Ministerio de Transición na próxima sesión plenaria que isto é unha estrategia da empresa para fragmentar o que é un megaproxecto eólico en dous e así esquivar a normativa ambiental. Non ter que facer avaliación ambiental. Entre os dous megaproxectos eólicos que están xuntos no territorio suman máis de 130 megavatios, superando con moito os 75 que evita a avaliación ambiental. Este megaproxecto fragmentado en dous, Xubrintas con 15 aeroxeneradores e Alamoceiros con 18, está nun espazo no que de executarse todos os proxectos eólicos que hai neste momento, ou construídos, ou en construción, ou en estudo, en avaliación, terá 281 aeroxeneradores nese territorio, cun enorme impacto sobre o territorio, sobre a fauna, sobre a vegetación, sobre as persoas, sobre os povos que hai nese entorno. O BNG xa denunciou no seu momento que o decreto que abría a man a tramitación así destes megaproxectos eólicos era a porta para a fragmentación dos proxectos e para o expolio eólico de Galiza. O Ministerio deberá valorar o impacto ambiental, deberá valorar estes proxectos, rexeitalos e requerirlle a tramitación de avaliación de impacto ambiental. Polo tanto, na sesión de control, no próximo pleno, trasladaremoslle ao Ministerio que ten que rexeitar estes proxectos, que ademais teñen moitísimo rexeitamento social nun espazo, nuns concellos, Campolameiro, Cerdedo Cotobade, a Estrada, que xa levan loitando moito para que outros proxectos eólicos non se instalen ali. Como decía, 281 aeroxeneradores no mesmo pequeno espazo. Ademais, ten unha afectación enorme á flora, o territorio, a paisaxe e a fauna, especialmente a algo que é moi singular de Galiza, que afortunadamente mantemos, que son as bestas, que son os cabalos silvestres no monte. E, neste caso, afectalle directamente as bestas que ano tras ano van a Rapa de Sabucedo. Rapa de Sabucedo, que é unha festa que está declarada de interés turístico internacional e que neste momento está a tramitación para que se declare ben de interés cultural inmaterial. Forma parte da nosa cultura, forma parte da nosa tradición, forma parte da nosa forma de vida e, sobre todo, tamén forma parte do que moitas persoas neste momento traballan cada día para manter as bestas silvestres no monte. Pensade que Galiza ten o número máis grande de cabalos silvestres no monte de toda Europa. É algo que temos que traballar por manter, por cultura, por tradición e por respeto a animais que levan milenios con nós. Evidentemente, de consolidarse estes megaproxectos eólicos, desaparecerán as bestas, porque escaparán, non poderán vivir nese territorio, e con elas marchará unha parte fundamental da nosa vida e da nosa cultura. Reunímonos coa Asociación da Rapa das Bestas, manifestámoslle o compromiso do BNG de seguir loitando para que este expolio eólico non se produza e tamén o apoio á manifestación, marcha, que vai haber o sábado, día 8, para reivindicar novamente que non queremos o expolio eólico en Galiza e que queremos salvar as nosas rapas, que queremos salvar as nosas bestas. Non se entendería que o Goberno non exixise a paralización e non rexeitase este megaproxecto eólico, enmascarado e fragmentado, pero megaproxecto eólico. E animo a todo o mundo a asistir á marcha do sábado 8 e estar atentas, porque as condicións meteorolóxicas neste momento, as previsións son que igual chove e que, polo tanto, haberá que estar atentas á plataforma e as asociacións que convocan nos vayan trasladando sobre os posibles cambios nas actividades. Moitas grazas e grazas, sobre todo, ás persoas, aos colectivos que están traballando para que o expolio eólico en Galiza non se produce e para que elementos fundamentais da nosa cultura sigan con nós moitísimos máis séculos.